Ledia, a primeira ficción galega. Rodouse xusto agora, en 2016, fai 100 anos, na Illa da Toxa. E se prestades atención ás imaxes, poderedes ver nelas a Castelao. Se cadra hai 100 anos, Castelao non podía supoñer que 100 anos despois Galicia ia ter o seu propio sector audiovisual. Ou se cadra así? Seguramente sí, porque Castelao era un home que tiña fe en nós como país quen de se erguer e de crer e de crear. E vai así o somos. 100 anos despois temos cine en galego, e series, e documentais, e animación, e programas informativos, deportes, unha televisión pública que ten como único accionariado os galegos e as galegas. E ao redor de todo isto, toda unha industria que xera unha riqueza moi difícil de cuantificar. Eu non sei canto vale a supervivencia dun idioma, dunha cultura, dunha identidade. Como se pode cuantificar, como se pode tasar o que vale a pervivencia e a difusión dunha forma de ser, de pensar, de vivir, que é o que nos define. Dicío moi ben Manuel María: o idioma é un herdo, patrimonio do pobo, máxicamente bello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común meirande e poderosa. O idioma é a forza que nos xungue e sostén. Se perdemos a fala non seremos ninguén. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer. Se hai erros, que os hai, corrixámolos, non nos conformemos. Non é un alegato conformista, de verdade que non. Nas vosas casas non hai cousas por barrer? Na miña sí, como na de todos. Así que se estemos orgullosos do bo, e limpemos lo que sobra. Porque este sector, o audiovisual galego, non naceu en orixe para ser únicamente un negocio, co obxectivo exclusivo da rendibilidade económica. Quero explicarme ben para que se me entenda. Por suposto que temos que poder pagar os alugueiros, as hipotecas, alimentar os rapaces. Claro que hai que pagar salarios dignos e hai que valorar e motivar e fomentar o talento e a creatividade e a profesionalidade deste país, que é moita, é moi boa. Pero é que ademais de todo isto, resulta que aquí, en Galicia, eu creo que temos unha misión máis, unha a maiores que se suma, que é a rendibilidade humana. Canto vale o alimento da alma? Canto vale o alimento do ser? Do sermos nós, como somos, únicos, diferentes, con esa fala que dicía Manuel María, con esa forza poderosa que non podemos deixar enmudecer. Para iso, cantos máis esteamos para facer o mellor posible, mellor. Diante das cámaras, detrás, nas casas, nos cines. Aquí non sobra ninguén. Xa nos faltan moitos. E botámolos de menos.